A Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia, a Viturga, leva dende o ano 2016 axudando e asesorando aos propietarios de vivendas turísticas na comunidade para a regulación dos seus inmobles de aluguer. Este ano deu un paso máis e creou Vidgal, a primeira plataforma de alugueres turísticos de Galicia. Creamos que era un paso tamén moi importante, pois que é a única central de reservas propia en Galicia, e a finalidade que ten esta central é porque entendemos que é unha ferramenta máis para que os propietarios poidan alugar as súas vivendas dunha forma directa con este caso co turista que o visite, e tamén é unha forma de que todas as vivendas pois estén nun plano en Galicia e que calquer persoa que veña e quera reservar unha vivenda pois que o poda facer dunha forma directa, en este caso con propietario en calquer punto de Galicia. Todas as vivendas estarán rexistradas na Axencia de Turismo de Galicia. Ademais, grazas a esta web, tanto os turistas como os propietarios aforrarán os custos de intermediación. Pois hai outros canales, por suposto, de comercialización que poden seguir utilizando, pero bueno, os custos de intermediación tamén son moi elevados, que ao final eso sempre repercute no precio tanto para o propietario como neste caso para a persoa que reserva, non? O proxecto levase a cabo grazas á colaboración con eVivo. A empresa inglesa encargouse de desenvolver a tecnoloxía. La colaboración con Vidgal, nosotros básicamente le damos la tecnología, le ayudamos lo que es la implementación del motor de reservas en la web para que cualquier visitante de la web pueda hacer reservas y pueda tener una reserva segura, con pago seguro y confirmación instantánea. O acto tivo lugar en Sanxenxo, a vila galega con máis turismo. Para o alcalde, esta é unha oportunidade para aumentar o turismo de Sanxenxo. Entón, que a Viturga, que as vivendas de uso turístico, neste caso as de Sanxenxo, as máis de 8.000 plazas que temos, poidan ter unha aplicación onde mirar se teñen aquí unha vivenda, que hai moitas e moi bonitas, e poden pasar aquí uns días, pois ben, non? E iso enriquecenos como destino, sobre todo un tema moi importante, que é que vai na línea de que queremos facer do Concello, que é alargar a temporada, facer turismo os 12 meses do ano. A Viturga conta con máis de 8.500 vivendas e espera que con esta plataforma máis propietarios únanse á asociación. Pola tarde tivo lugar unhas xornadas técnicas para explicarlle aos arrendadores o uso desta aplicación.